Bueno, eu, baixo o meu punto de vista, sí, porque eu non estou nunha zona onde hai monte comunal, nin nunca dependín, nin dependo de hectáreas de monte que me van favorecer ningún organismo. Digamos que eu teño que facelo que as miñas fincas privadas. Non podo marchar ao pueblo de máis arriba que ten un monte comunal e pedirlles para traer. Polo que sea, eu non o teño, nunca tuve en eso. Nadie gastou comigo para facer un monte comunal para favorecerme a mí. Entón, eu se quixen aumentar, tuve que aumentar de alguna maneira que vin clara que eu podía salir. Pois neses lameiros dan 3 cortes, donde se é de monte dá pero é que ese monte teño que preparalo eu. Nadie non vai preparar. Ademais, eu creo que para ele é totalmente productivo, porque ele está defendendo o seu modo de vida. É a maneira que ten de producir, é de vivir dele, rentablemente, senón non faría. Entón, axudándolle a contestar a ele, creo que para ele non hai mellor maneira de facer o seu traballo. É que non, porque eu fui aumentando a base disso, non de que nadie, o que acaben de dicir, que ningún organismo me fixo un campo onde eu poda usar ese campo, esas hectáreas. Eu non as vexo. O que algún día o que digo eu, se organizar o terreno, que houbera máis terreno, o terreno hai, pero que eu poda chegar a ele. Sí, é para Eva, xa que nos ibas falar da diversidade florística e como temos traballado xuntos e temos feito traballos sobre diversidade florística en prados de diferentes usos e ademais teño que salientar que Eva e Iván fixeron un traballo excelente e con unha calidade fotográfica como se pode ver e que eu creo que nos podías pasar algunhas diapositivas simplemente para velas porque son preciosas, que nos comentes un pouco como ves ti esa diversidade florística. Podes te basear obviamente no traballo que fixemos xuntos no ámbito do proxecto FEADER. Fixo ela, que non continuou, fixo. Bueno, o traballo de algo máis que eso. E, bueno, pues que nos fagas algún comentario sobre ese tipo de que encontramos no proxecto. Sobre a diversidade florística a nivel Galicia en xeral. A nivel Galicia, bueno, que vimos nese proxecto, que era unha pequena mostra de 3 estudios de casos. Dos prados que fan que son preciosos. Do traballo que está comentando César, o meu compañeiro. A ver se me deixa presentar. Boa xe. Onde estás? Non vai. Non sei por qué. A ver, aí. Agora sí. Agora ten que ir, sí. Agora vai. Con respecto á diversidade florística. Eso é. Maravilloso. Bueno. Actualmente na miña tese, tanto ano pasado como este, o que estou facendo é un estudo da flora de prados en toda Galicia. Eu hago uns inventarios fitosociolóxicos nos que os apunto nunha área determinada dentro do prado, o número de especies, a densidade de cada especie, e despois tamén collo muestras de suelo para hacer unha análise da seca, non? Actualmente eu teño unhos resultados que se poden comparar cos que tiven no teu proxecto, porque eu non... Bueno, no noso proxecto. Porque eu, por exemplo, bueno, aquí ten un exemplo das zonas que levo muestrado, que son todas estas diferentes cores, non? A zona de Ancares Courel, oeste de Ourense, fun a Melide, fun ali a zona de Guitiriz, son todas estas zonas que teño datos polo de agora. Bueno, agora mesmo teño algún máis de Pontevedra, pero aínda non está incorporada nestas análisis. Aquí, nestes resultados se poden unir aos teus, porque eu o que estou facendo é escoller un tipo de comunidades vegetais algo distintas ás que había no teu prado, nos teus prados, porque os prados de César eran uns prados máis... Os prados non eran menos. Bueno, nas granxas. Eran 4 gandeiros que participaban nun proxecto. Sí. Claro. Eran en ecolóxico, en prados de ecolóxico, sega e prados a... Sí, bueno, a miña tese de prados de... Bueno, este estudo é en concreto de prados de sega. Que pasa? Eu estou buscando... O que estou buscando aquí
son prados de sega que seguen un manexo tradicional, totalmente tradicional, que non foron mellorados, ou polo menos se foron mellorados fai moito tempo, xa non se nota, xa non hai melloramento. Sí, non hai melloramento permanente, non se remove o terreo, hai segas despois da época de máxima floración, despois da introducción de gando. Pois, se comparamos, que voy a poñer por aquí, por exemplo, este gráfico de riqueza, un gráfico moi sinxelo, no que se agrupan todos os prados que mostrei o ano pasado, máis un máis que teño aí que de Teixeiro que dunha granxa das de César. E se ve que o número de especies, pois, no prado máis intensificado, pois é moitísimas menos, en realidade casi, bueno, como ve aquí, é o dobre. Os prados con manexo tradicional teñen o dobre de especies, máis ou menos, que un prado máis intensificado. Podemos por aquí exemplos, a verdade é que estes, a mí me parecen uns exemplos bastante asombrosos de riqueza de prados, por exemplo, estes dous de aquí. Pero, bueno, claro, estes exemplos son de Bisuña. Aquí son prados calizos, que, claro, a influencia das calizas fai que teñas case 70 especies nunha superficie de 22 metros por 2 metros de ancho. 22 especies solamente. A riqueza como está medida? Que está o número de especies? Este gráfico é solamente de número de especies. Fixen outros cálculos, pero bueno, aquí ilustro só un dato así máis redondo que número de especies. Tamén hai casos, por exemplo, en terceiro lugar, hai un prado dunha zona de Campelo, que temos por aquí. Que é un prado absolutamente, bueno, xa se ve, precioso. Se te comparas este prado, bueno, xa nada máis velo, xa se ve que este prado ten diversidade. Lo comparas con, por exemplo, este, se ve xa monocolor, unha casi única especie, o reigras, que domina aquí. En cambio, aquí tenemos un prado moi diverso, xa se ve realmente prazos. E cal é o factor principal que atopas ti na variabilidade que hai entre eses prados? O tipo de solo, porque o manexo dis que é máis ou menos parecido? Non, o manexo non é parecido. Non, nos prados ese non é parecido. Ah, en todos estes que teño aquí? Sí, decías que era sega tradicional. Claro, a ver, sí. A veces son unha sega, dúas. O de Campelo, de Bisuña, todos estes, en Castro, Melide, estes que temos aquí con máis diversidade, sí que teñen unha, dúas segas anuais, pero despois tamén seguen metendo gando, que iso na costa xa non meten gando, segan. Xa non meten gando e moitas veces nin abonan nada. Entón se notan unha diversidade. Que na costa galega, o que temos son prados moi ácidos. E precisan un abonado máis intenso para ter unha productividade e unha diversidade, precisan máis que estes de aquí, que están en zonas de influencia de calizas. Gracias por la explicación. Hasta todo, decir que esa explotación que queda tan mal aí é unha explotación ecolóxica na zona de Teixeiro. Había outras dúas que estaban un pouco mellor, pero que non estaba nada mal. É dicir, a reportaxe fotográfica que se fixo a mí me deixou con a boca aberta, vamos. Porque estou feito as explotacións intensivas nas cales o que ves é reigras e lavazas e pouco máis. Entonces, cambia moito. Pues gracias por la aclaración. Preciosas fotos, ¿eh? Sí, Benjamín. Sí. Era así, ¿no? Bueno, eu estaba metido, como fala dos prados de rega, os prados de rega teñen outras funcións moito máis grandes, non é que sea algo como teñen funcións reguladoras de caudales, teñen funcións de esponxas e cargamento recarga de acuíferos, teñen a protección de avenidas, o sea, que as administracións, desde as administracións aquí poñense e trabas de mantelas vivas, non de favorecelos. E é un dos ecosistemas millores que temos na montaña. Dos millores ecosistemas que temos que foron que nos mantuveron a nosos ancestros ao longo de todas as vidas, gracias aos prados de rega, pois tiñan as vacas. E mantíñanse as familias nas casas. As vacas mantíñanse, daban o leite,
para manter os fillos e os vellos, porque a veces non chegaba nin pro resto da familia, daban o traballo, e o becerro, ou seja, a produción cárnica era o que menos, porque eu non son moi maior, pero teño meus anos, e recórdome que había unha media de 4 vacas nas casas, e cando faltaba unha vaca xa non había 2 parexas prexoncitas. E aquilo que falaba o compañeiro de Portugal de sembrar as xestas, pois nesta terra non hai 70 anos que se cavaban as searas, facíanse, porque se cavaban uces e carqueixas, e o meu pai iban e recollían semente como recollían en Portugal. E aquí non é nada, o sea, o mellor hoxe está moi bonito porque hai abandono, pero hai 70 anos era un estío. O sea, se miramos unhas fotos aéreas do catastro do ano 56, vemos que non había arbolado prácticamente nas serras. E que había prados en que estaban todos cuidados e ben cuidados. E non había, o señor, chovía moito máis, que chove agora. Era diferente, Os invernos eran máis chuviosos, que agora cousa que agora non son. Agora hai cíclicos con moita chuvia e despois tamén hai cíclicos con moita sequía. Pero non había aquelas crecidas que hai agora, non había aquelas avenidas, e os ríos que falaba a rapaza de Conavia que tiñan truitas porque había vida nos prados, tamén. Señora, basicamente eso, que se falou moi pouco do que realmente son os ríos, señora, e a rega, que as regas non só son algo platónico, é algo que deu vida toda a vida e que merecería protexelas e que a administración non poñera trabas, porque aquí no Courel, o señor do Río Lor, arrancaron con moitísimas calzadas de rega. Nada máis era eso, vou viño dar un aporte máis. Bueno, podo dicir algo? Pode, non, Eu estou de acordo, o que pasa é que os tempos mudaron. Entonces, eso é efectivamente moi interesante e temos que mirar como conservar todo eso, como poder refacer, polo menos en parte. Pero claro, tú falabas de 4 vacas, pero eso... Eso tú bichas na miña casa, Sí, pero eran 4 vacas porque tú dependías, o sea, porque sobre todo dependíamos de cultivar cereais e de cultivar toda unha serie de cousas que hoxe xa non están. Entonces, estamos nunha nova situación. En esa nova situación que é tremendamente complexa, pois, en principio, nos próximos anos, parece que nestas áreas o que vai primar é a produción gandeira. Hai outra cousa que eu... Ou eucaliptos. Claro. Que ainda non estamos libres deles. Efectivamente. Eu digo, por exemplo, non sei se hai aquí algún enxeñeiro de montes. Sempre nos preocupamos de, o sea, a produción de madeira é eucalipto ou piñeiro. E que vai pasar con todos estes bosques que temos aquí de virueiros, porque hoxe non están maduros, pero dentro de 20 anos van a estar maduros. Haberá que facer algo con eles e con esa madeira, con todo eso. O sea, o único enxeñeiro que eu coñecín que se preocupara do vidueiro, desgraciadamente morreu xa hai uns anos, Xoán Xosé Villarino, ninguén lle fixo caso, nunca nada, porque nunca se considerou eso. Pero é que o temos aquí. Todo isto é un bosque regenerado, o sea, ademais o vidueiro é un colonizador porque é a especie que primeiro se presenta, pero dentro de uns anos temos que pensar a ver en que o vamos a utilizar, porque tampouco pode estar aí permanentemente, vamos, pode, ou poderá ir a outra sucesión, non sei. Pero sobre todo a cuestión aquí é en que medida tú tes controis de biomasa e como mantés todo isto. Non só, sino tamén como mantés a arquitectura, que aquí non puñamos ninguna foto, pero que imagina que puñéramos unha foto de
por exemplo, de Parada dos Montes, ou algunha máis de Sobredo, ou de Seceda de Caurel, ou sitios que hai por aquí, non? Entón, todo iso é algo que ten un valor inmenso. Poñemos un exemplo moi simple. Nos anos 70 e 80, ninguén daba un céntimo polo viñedo en Galicia. Desaparecía. E que aconteceu ao contrario? Porque resulta que o viñedo, cultivar viñas, a parte que están investindo tamén os grandes grupos bodegueiros españois, pero, sobre todo, é algo de prestixio. Ter unha viña, sacar un viño, ten prestixio. Ou non? Entón, algo que se daba por perdido hai 80 anos, apliquémoslo aquí. E a todo o complexo. Que non podemos simplificar a todo o complexo e a entender como isto evoluciona e cales son as necesidades. A mellor, se hoxe nos poñemos a traballar, dentro de X anos, temos algo completamente diferente. E non isto está para pouco. O sea, unha... Non, falando con Marco, o tema da fixación de carbono no solo, estos lameiros, ustedes ali tamén estudado, como dicías, ao impedir que se mineralice durante todo este tempo que está encharcado, funciona como unha braña, que non hai oxígeno. Eu leí na bibliografía algo de que tamén había esa acumulación maior nos prados lameiros húmidos, non? Sí, terras húmidas. Entón, podía ser tamén un incentivo de estudo de por que os prados teñan outro valor de fixación de carbono, por exemplo, que poñer unha idea. E outra cousa que me emocionou, Eva, co tema dos prados estos de sega que arrecendían. Estos que te tumbabas e que olían a eso. E, bueno, me acordaba aquí de que do traballo que se fixo en Mabegondo, de como os prados ecolóxicos tenían unha distinción, verdad, Gonzalo? Con respecto á composición do leite, non, das componentes en ácidos grasos, saludables. E, bueno, mirando así, que ese é valor engadido para o sabor da carne, para o sabor do leite, para os peixes. Que pensades iso? Que se pode... Porque eu traballo no Agacal, entón, como defendemos a calidade diferenciada. Bueno, iso é por unha, en concreto, por unha gramínea que domina nestes prados de sega, que é o Anthosatum odoratum, que é unha gramínea que non sei por que nos inventarios fitosociolóxicos aparece, e que en Galicia, a verdade, temos información destes prados de sega actual, non temos. O que temos é información de inventarios que fixeron investigadores nos 80, nos 90. Non temos da realidade que hai agora, pero, bueno, o que temos da realidade é o que estou facendo agora. E cando se fixeron esos inventarios e se deu nome a como se chamaba esa comunidade, non se tivo en conta a esta gramínea que aparece moito, aparece en maior parte dos meus inventarios, está, abunda. É unha gramínea que se chama Anthosatum odoratum porque cheira a feno. E a mí, nun deses prados, que vive unhas familiares meus ali ao lado, que é o de Sucastro, que Monterroso, que este de aquí que aparece en cuarto lugar, que está moi ben. A verdad que Monterroso, para estar aí, que é un prado ácido. É un prado ácido este. Pero compite co do Courel. Porque sigue mantendo unhas condicións de manexo moi boas. É un prado curioso, porque a pesar da zona que ten calde de rego. Ten unha calde de rego, está un pouco así, o prado está un pouco en pendente e ten. Pois este é un deses prados que me contaban que aínda cheira a feno, que moitos deles na zona de Monterroso se perdeu, a botar os reigras, intensificalos xa non tiñan esta gramínea,
E o señor que mo contou dicía que este, é verdad, este segue cheirando. O señor que mo contou, ademais, dedícase a facer mel e dicía que el persoalmente observara unha caída moi grande da produción de mel dende que se cambiou o tipo de manexo nos prados da súa zona. Que interesante. O sistema está controlado, o sistema está interligado completamente. O que ela falou agora, eu se mudo a minha gestão do pasto, o mel já não é igual, o cheiro não é igual, a vaca não come igual, a carne não vai ser igual, o leite não vai ser igual, nada vai ser igual. Se o que queres? Queres um sistema standard, todo igual, ou queres um sistema multi? Tens que decidir o que queres. Queres um sistema multi que faça estoque de carbono, que a tua prática aumente a matéria orgânica. Nós a falar de lameiros, existem há 200, 300 anos os lameiros. Não há histórico de lameiros. Em Portugal estamos a fazer... Nunca ninguém escreveu sobre lameiros em Portugal. Nunca ninguém. Carlos, que devia estar aqui hoje, vai escrever agora, vai ser um artigo sobre lameiros. Como é que os lameiros aparecem em Portugal. Estamos a falar que lameiros que existem há 300 anos, com práticas de melhorá-los. O solo é ácido, sim. Mas nós estamos a falar em Vinhais, certo, de Bragança, os meus solos andam nos 5,5, 5,40, é ácido. Mas é multidiverso. Funciona. Porquê? A camada de matéria orgânica é enorme. O básico é ácido, mas a camada é tão grande, o regadeiro é tão grande, o sequeiro é tão grande, que a camada está construída. O sistema funciona. Se eu mudo uma chave do sistema, o sistema vai colapsar. E depois o mel não sabe igual, o leite não sabe igual, a carne não sabe igual. Pepe não pode vender as vacas da mesma maneira. Aquele senhor não pode vender as vacas. As cabras não vão saber do mesmo. As ovelhas não vão saber do mesmo. Estão enfermas. Pieira. Mete mamites. Mete todo. Por isso, há que valorarlo. O sistema antigo. Há que valorar o que este homem faz. Se eu puder chegar à administração e dizer a minha prática melhora todo o ecossistema, como me pagas? E ele te diz, bem, vou telefonar a Bruxelas. Bruxelas, temos aqui um pastor que faz assim. Lei do solo. Há uma lei que entrou em vigor, não sei se aqui em Espanha já está, que é a Lei de Conservação da Natureza. Sim. É uma lei europeia, mas que tem as vertentes nacionais de cada país. Em Portugal nós temos uma norma que vai entrar agora, que é, se eu tenho práticas de conservação de biodiversidade, eu sou pago por isso. Tenho majoração de valor. A minha carne vale mais. O meu leite vale mais. Para quem? Não é para o mercado total. É para o consumidor final. O consumidor final, aquele que está sentado no café em Vigo ou em Lisboa, tem que saber que a minha carne é feita daquela maneira. E quer saber. Qualquer pessoa hoje agarra no telemóvel e vê como é feito. A rastreabilidade do produto é a chave do futuro da produção ganadeira. Eu sei onde está o meu produto. Como é que é feito o meu produto? Se promove a biodiversidade, se promove o regadeiro, se promove o mel, a gestão equilibrada, se estraga, se repõe. O primeiro que não quer estragar é o pastor. O pastor estraga tudo. E há que valorizar, mais uma vez, como dizia aquele senhor, há que valorizar quem faz bem. Deixar de uma vez por todas a agricultura de especialidade. A agricultura é multidiversa. Não há uma prática uniforme de carreteira e fazemos todos assim. Não. Porquê? Eu estive na República Checa, em Praga, há 15 dias. E levaram a visitar uma produção ganadeira de 275 hectáreas. Tudo muito bem, bonito. Chegamos à finca
e tiña 270 hectáreas de trigo contínuo. Un mar verde. Non había unha abella, unha mosca, un pássaro, nada. Práctica ecológica. A dónde? Perdonen, a dónde? Mas a Unión Europea quer así. Non, non, a Unión Europea non quer así. Os burocratas querem assim. A União Europeia não quer assim. O pastor não quer assim. A sociedade não quer assim. O cliente da doutora não quer assim. Quem come a carne de Pepe não quer assim. Tu não queres assim, eu não quero assim. Então, nós somos os primeiros motores de câmbio. Hai unha cousa que... Espera. Perdón. Que hai 4 palabras para... Perdona. Primeiro, sí. Nada, eu quería preguntar, antes dixeche na presentación que nunca houberas marchado a Lisboa, se souperas non. Sí. Digo eu, e se non marchas a Lisboa farías o que fixeses? Se te quedaras. Nunca lo saberei. Mas uma coisa te digo, era mais feliz. Faría. Ou non? No, pero dicho ben, Ou non, porque igual que me que marchar a Lisboa para darte conta do valor que tiña a montaña. Sí. Mira, Marco, eso é moi bonito, estamos moi ben, e eu son dos que apoio o que pasa que é moi difícil entrar ao mercado e vender eso que queremos vender. É moi difícil. Moi difícil. Eu fago por hobby, estou facendo bois e vacas en plan artesanal, e voixe dicir que no mercado vas a vender e pagan chus igual que o que fai Cebadero. Igualito. Non sendo que 4 amigos que teño que saben como se fai, entón sí que o pagan, pero senón é moi difícil. E despois o que dicía aquí, que yo creo que la idea dice que la PAC se debía cambiar. Debía que pronunciar, que é o que creo que querías dicir aquí. Que cando lle contestastes, creo que non foi a constitución exacta. Eu quería dicir que se promocionara, que se pagara máis a xente que fai de maneira artesanal. Eu entendí, pero iso é moi difícil. Concordo completamente. Os comercios, a industria alimentaria toda está manejada por o sistema que é sin punto, e é o que manda e é o que vai facer. Entón, isto hai que facelo desde abaixo, pero moi difícil. Hai que ser realistas, que temos que estar moi preparados para soportar todo este sistema que... O que te posso contar da nossa experiência com esta ideia é que, a parte deste selo do Clima Mais, nós temos feito muita demonstração. Temos estado em Lisboa, no Porto, restaurantes Michelin, todo. Mostrar, chamar as pessoas a ter connosco, chamar consumidores a ir conhecer o pastor, as vacas, as cabras, comer, cozinhar, preparar a carne, ensinar a preparar a carne. E o que temos de este mercado que tu dizes é muito difícil, é o pior que pode haver. Só que neste momento temos 4 pastores que têm uma relação com o consumidor final, que lhe paga, em vez de lhe pagar a 7 euros o quilo da carne, paga-lhe a 12. Diretamente. Diretamente. Porquê? Porque valoriza a prática que ele faz. Mas que durante o ano lhe tira, a um lhe tira 7 bezerros, a outro tira-lhe 20 cabritos. É pouco. No volume é pouco. Mas é bom. Porquê? Atrás de um vai vir outro. Espera. Hai 3. Jorge. En relación precisamente a este tema, se non entendí mal na presentación, cando víamos o tema do salario, de como empezou nos gandeiros, estaban uns 300 euros, despois 500, despois agora estábamos con as 130.000. Ese salario ainda non chega ao salario mínimo interprofesional, por menos en España. Entón, eu penso que hai un problema no sentido de decir, estamos dicindo que é unha actividade que precisamente ten un valor social, un valor social para relevante. É dicir, deberíamoslo beneficiar
Pero de cara a dicirle a xente nova, métete nesto tal, eu dicir, vas traballar como un burro, pero é que non vas chegar a un salario mínimo interprofesional que en moitas outras profesións que presente non teñen unha actividade beneficiosa para a sociedade, chegas de forma folgada. Entón, claro, eu penso que é un problema. É un problema social. Acima de tudo é social. E eu non sei se O ordenado mínimo em Portugal, neste momento, são 875 euros. Sim, o ordenado mínimo em Portugal são 875 euros, não são 1000 e... Somos dos países com o ordenado mínimo mais baixo da Europa. Mas eu, se puder ter um ordenado de 1000 euros, é melhor do que ter um ordenado de 800. É mau, concordo contigo. É muito mau. Viver com 1000 euros em Portugal neste momento é muito mau. Não chega. Ponto. Mas há que chegar à administração, ao governo, e dizer: estás a pagar mal a este homem. Nós temos um projeto, nós entregamos vários documentos ao governo português, em que lhe dizemos: ou se valoriza uma carreira, a carreira profissional de pastor, porque o pastor não é remunerado pelo Estado em Portugal, ou se valoriza a profissão de pastor e lhe garantis o mínimo de ordenado, ou então vamos perder os pastores. Además, falando por cantidade, nestas zonas, eu non sei cantas explotacións hai nestas zonas de montaña con máis de 130 cabezas hoxe en día activas. Sim, mas é uma non hai... Eu entendo-te, Jorge, é uma valorização social. E como é que nós mudamos a mentalidade de quem nos governa para valorizar socialmente esta profissão? Aí é que está a chave. Eu não sei como vou fazer. Sinceramente, eu não sei como fazer. Como chegar a um governo e obrigar o governo a valorizar-me socialmente. Mas se a sociedade toda junta, todos juntos, valorizarmos aquela profissão, isso vai obrigar a que o governo, a administração, diga: calma, temos que ser por todos. É só um pastor, mas tem que ser por todos a pensar naquele. Desculpa. A mí ser membro da mesa non me dá... Todo o contrario. O que me parece moi triste é que ese caso que puxo aquí o compañeiro de pasar de manejar 30 vacas a unhas 130, o cómputo real do seu beneficio, o volumen de animales, pasou de 30.000 euros a 41.000, é que máis do doble. Que o beneficio que obtén anualmente para chegar a esos 1.000 euros, 3.000 euros, ganha todo polo volumen de hectáreas que manexa e non polo seu traballo. Eso sí que é triste, vai seguir sendo así. Por iso é tan importante o que di de ter un sello que revalorice e o consumidor final teña a posibilidade de comprar directamente e darlle valor a ese produto. Porque vemos que o Estado non lle vai dar, nin a administración do Estado. Sí, era unha... un pouco tamén que ver con isto, era para Eva. Claro, si ten algún, si ten unha valoración, claro, todos, aquí, creo que todos que sabemos do valor ambiental, ¿no? Que tenemos estes prados, lameiros, profesionais, os lameiros, os que esta marcha, prados de rega, pero realmente todos estes prados que dices si estaban realmente, ahora están activos, estoy mirando, pero si están inmersos nunha explotación realmente que está activa, si realmente son un aproveitamento marginal. A maior parte son de pequenos productores. Claro, sí. Pequenos. Si teñen pouca, digamos, a largo plazo, decía Eloi, a largo plazo, como mellor, teñen pouca viabilidade por Sí, son, a maior parte son de pequenos productores. Claro, o problema é que non se están... Os de... Por exemplo, xa che digo, o SUC, o de Sucastro, ese era un home só que ten 4 vacas e sigue levándose aí. E deixa o prado tamén para que vayan os do pobo do lado, pero el só... Os dous primeiros que teñen aí máis riqueza de especies, eses dous son os de Vilar de Silva, son dunha persoa que tamén lle deixa outros para que leve as vacas, pero xa
Como facemos para poder manter ese que teña e que está dentro do claro, do sistema productivo rentable e saludable. Claro, iso eu penso que a administración tería que facer unha labor que non está facendo, porque este é un hábitat que está nunha directiva europea, está na directiva Hábitat. Europa ten unha directiva na que ten unha listaxe de hábitats descritos, que aí podíamos entrar en outro debate que como os ten descritos, porque a descripción que ten dun prado de siega non, moitas veces en Galicia temos moita máis diversidade de prados de siega que a que describe e que deberían estar, bueno, que polo menos para min están dentro da directiva igualmente, pero esa directiva non se aplica. Non se aplica. E os prados de siega están dentro desa directiva. Isto non hai moita xente que o saiba, que están protegidos por unha directiva, pero están. E hai hábitats, despois, estos son de interés comunitario, pero hai de interés prioritario tamén. Hai outros hábitats, por exemplo, turberas, que son matoiras húmidas, que son de prioritario, que supón que hai que protexelos sí ou sí, porque son moi delicados, e tampouco. Por exemplo, dentro, si podo comentaros unha cousa curiosa, que en Galicia están descritos, se di que hai dous tipos de prados de siega. Os prados de siega mesófilos, que son algo máis secos, e o prado de siega megaforbio de alta montaña. O prado de siega de alta montaña case non queda, porque son os máis altos, os primeiros que se abandonan. Eu actualmente estou facendo a revisión de hábitats de herbosos, prados de siega de montaña, prados de siega mesófilos como estes, outros tipos de uns praditos máis pequeniños que estaban asociados ao paso do gando, das cabras, que quedan moi pouquinhos, é un hábitat moi pequeno, que queda solamente así nas calzadas ao lado, dos megaforbios que víamos antes, bueno, porque tiño por aquí antes, dalle para atrás, aquí está un exemplo. Isto é un cerbunal tamén, é un hábitat da directiva, o prado de orquídeas, os prados de orquídeas que temos aquí no Courel, que a mesma descripción da directiva di que se precisa ser manexado por ovellas, non demasiado intensivo, pero tampouco, aquí se deixa perderse, empezan a colonizalo plantas arbustivas e a la vai, que onde teño megaforbio, que vai ensinalo. Este, que é un megaforbio tamén, este padornelo do Courel, que así, bueno, unha comunidade herbácea que está nos límites, por onde pasan os regos, onde pasa un canal de rego se forma, no límite entre o bosque, pois son plantas que precisan un pouco menos de iluminación. Tamén é un hábitat da directiva, pero isto non se coñece. Isto non se sabe, están postos aí, pero... E xa vos digo, eu agora mesmo estou facendo unha actualización destes hábitats que é obrigatoria, que lle manda a Unión Europea a Xunta de Galicia a facela para saber cal é a extensión de ocupación destes hábitats en Galicia. Eu a fago, hai pouca información anterior, non podo comparar moito co que había anterior, pero fago, estivemos facendo modificacións bastante importantes, e cando eu lle entrego isto á Xunta de Galicia, o que me di que a ver como facemos para conservalo. Me dice, son unha jodienda estos hábitats. Me dixeron, literal, é a resulta que dice, estos hábitats que se precisa ter xente así. Ignorantes, coño. Pero a mí, a mí a verdade que, pues a mí me parecería que sería máis fácil un hábitat, unha comunidade que se supón que, claro, que tes que manexala será máis fácil. Tes que meter xente aí. Me parece a mí. Mira, non te extrañes. Non te extrañes porque houve un consejo. Te toca a ti, Eloy. Préstamo que querías falar. Vale, Eloy, préstamo. Ti tamén. E Charlie. E nada máis porque se nos vai... Non te extrañes porque houve un conselleiro de Agricultura ou de Medio Rural que unha vez foi unha rapaza que estaba facendo algo da súa tese ou algo deso, pois falar con ele sobre o futuro do mundo rural e díxolle o conselleiro, pero bueno, tú crees que o futuro rural que o mundo rural ten futuro? O sea, isto o conselleiro e non era ningún imbécil, a pregunta que eu quería recalcar, aquí hai algún gandeiro, algún habitante de aquí. Tú crees que aquí se están producindo acumulacións importantes de secuestro de carbono no solo? Sí, verdad? Sí,
Há um estudo de IPCC, o Instituto para Alterações Climáticas e de Restauro de Ecossistemas, que nos diz quais são os habitats com maior estoque de carbono. Os primeiros são as zonas úmidas, wetlands. São os principais, são os maiores captadores. Sim, os maiores sequestradores e com estoque de carbono. Porque há um problema que é, se fala muito em sequestro e depois temos o estoque. Okay? O estoque é o que nós queremos. Porque o estoque vai lá ficar. O sequestro vai bem. Eu corto o feno, o sequestro vai. Eu queimo o lameiro, o estoque vai. Mas se eu queimo o lameiro, não é só o estoque que vai. O feno também vai. E o primeiro é o wetlands, o segundo é a floresta tundra, o terceiro, pastagens. E só depois é que entra a Amazónia. E só depois é que entra as florestas temperadas. Quer dizer, que temos zonas úmidas, o primeiro e o grande, armazém, o segundo, a floresta boreal, e o terceiro, pastagens e forragens. Quer dizer, tudo isto é um armazém. Porquê? Há uma acumulação de matéria orgânica. A matéria orgânica está sempre a entrar. Há uma acumulação de centenas de anos. Não é de ontem, não é de hoje. É 200, 300 anos a acumular. O estoque está naquela camada. A primeira camada, o primeiro 1,5 metro, é onde ele está armazenado. Como? Ninguém sabe ainda, ok? Ninguém consegue chegar lá e medir. Isto é carbono. Mas aqui é onde é que está a maior parte do carbono. É que por aí iba a miña pregunta. Porque estás intentando facer estudios de percibir e cobrar por créditos de carbono pois con plantacións de eucaliptos e tal, que non son, o sea, que se moven rapidamente, pero que aquí que se está acumulando, que parece evidente que se está acumulando, as persoas que están aquí ten que ser pagas por iso. Deberían de estar cobrando. Sí, sí. Sí. Claro, é un tema que hai que empezar a traballar, non? Sí. Oiga, que espere. Ustedes os de... Me parece que movía a GACA e sería a Asociación Forestal Galega e tal, que nosotros acumulamos tal. Pero aquí están acumulando a longo prazo, ninguén di nada. Porque algún dos que sodes aquí produtores de carne e leite e tedes pastos e fincas rodeadas de árboles, sabedes que é iso dos pagos por secuestro de carbono? Alguén ten idea? Vale? É outro tema do que, o sea, falamos de que hai que cambiar o manexo, de que cambiaron as cousas, de que non sei que, cousas que temos que recuperar, etcétera, pero hai cousas que están aí que nos pertenecen, como nos pertenece a axuda por vaca a nutrir ou por o resto da PAC, pero non sabemos absolutamente nada. Parece ser que ya hai gente que intentou cobrar eso, que intentou non cobrar, pero a administración creo que o ten secuestrado, porque quere que pase por él. Entonces, a mellor todo isto está cobrando a administración e non o cobran. Pero teríamos que traballalo desde aquí, a parte interesada. Efectivamente. Pero eu penso que xa está cobrando. O que pasa é que eu creo que a administración está no medio, entonces quería que pasase todo por ela. Está en fase de borrador actualmente. Está en fase de borrador. Sí, está aí, non? Porque eu sei que xente que o reclamou, pero me parece... Pero creo que é esencial, e con isto acabo, non interveño máis, creo que é esencial que aquí... Vamos a ver, temos que... Sí, vale, pero deixame acabar isto e despois... Sí, quedan 3 preguntas. Vale. Creo que é esencial que nestas zonas, aparte de falar de colares virtuais, o sea, cercados virtuais, de falar non sei que, cousas das que tal, é tamén empezar a falar destas cousas das que non temos nin idea. Ou non? Vos convido día 14 de junho a Escola de Pastores, que vamos fazer em Mondim de Basto, e o tema é
Mercado de carbono para pastores. Só unha pregunta. Falache moi ben da recuperación de prados e tal. Hai unha curiosidade que me chama a atención, que está tan de moda no aproveitamento dos prados, que non nombrache a leyes de Boyce. Que ves que non son funcionales? Perdona. A ver, na recuperación, que está moi ben, non son moito tal, falache dos pastos, como conseguir renovar os pastos, pero non como a conservación, as leyes de Boyce, non as nombraste, non as ves funcionales ou... De Boyce, sí, francés, Boyce. Boisson. André Boisson, o francés. Oi. As leyes, non coñeces? As leis de... André Boisson, Boisson. Sim, tem. Não. Esse é o próximo passo. Ok. Vale. Porque, como eles estão em muita zona baldio, o baldio não deixa fazer isso. Não lhe permite. Então há que trabalhar primeiro com o baldio e depois passar a essa parte. A lei de Voisin, André Voisin, passar para aí. Que é o pastoreio rotacional. É o próximo passo. Ok. Nada, solo por alusións e un pouco por información, ahora que comentabais os mercados de carbono, e como consideramos que é unha temática bastante sensible, desde este ano incluímoslo dentro de unhas actividades dirixidas que facemos desde a vicepresidencia da Educación a través do grupo da Universidade Xuvenlab. Xuvenlab é unha startup que xurdiu fai 5 anos na universidade e todos os anos elabora unha programación de temáticas de actualidade que vamos mudando ano a ano en función da demanda social. Empezamos coa velutina, coas cardaxas, este ano, a xestión da auga, e este ano unha delas precisamente é o mercado de carbono. Entón, creo que era o 12 de xuño cando remataron co programa A Ciencia Feira, e a partir de mediados deste mes de esa oportunidade de solicitar desde o ámbito asociativo veciñal por se queredes demandar esa actividade para as vosas zonas. Chámase Lambiscadas Científicas, chamamos así para que sea máis visual. Comentaros tamén por alusións, porque me pareceu super acertado o final de Marco, un pouco enlazando despois coa perspectiva de Eloi, e un pouco tamén por a experiencia que tuvemos o ano pasado. Está aquí Óscar, que pode corroborar. Intentamos desenvolver un live na zona dos Ancares coa Carqueixa e máis coa Asociación Cordifa, precisamente para poñer en valor a biodiversidade dos nosos montes aquí en Lugo. E, ao final, un pouco no que falábamos, esa falta a veces de percepción do valor que temos fixo fóramos a única administración que se involucrara no proxecto. De feito, aprobouse, pero non tuvo o respaldo social administrativo suficiente, porque neste caso non tuvo o respaldo da Consellería de Medio Ambiente da Xunta de Galicia, que era a outra parte da administración que tiña que involucrarse para acadar os fondos necesarios para que ese live tuvera o respaldo económico final. Este ano vamos a seguir presionando para poder acadar ese live para o noso territorio. Un poquinho a colación do proxecto de Marco, darlle as gracias personalmente porque me parece un traballo bestial, todo con 5 persoas que estades traballando o que destes desenvolto. Non me quero estender máis. Eu sou moi pesado, pero penso que desde o pequeno, está tamén por aquí Bispo de Adega, desde o pequeno sempre podemos ir cambiando a realidade. E toda a realidade cambia polas xeracións futuras, polo feito, como dice Eloi, de inculcar esta querencia e orgullo de emprender no rural. Non nos cansamos de insistir en que temos que ser capaces de transmitir todo isto que nos contou hoxe aquí Jesús, o seu proxecto dos lameiros ás novas xeracións. O programa da Escola Granxa pretende precisamente eso, esa rede de 45 granxas, que este ano temos 202 actividades con 73 amplas.
repartidas por toda a provincia, ten que ser capaz de que as nosas xeracións futuras sexan capaces de darlle o valor que ten producir alimentos no rural. Alimentos diferenciados de calidad de proxectos con complemento, diversificación productiva, proxectos sostibles, certificacións en ecolóxico. Entón, temos que apostar por ese modelo. Non podemos desanimarnos e temos que buscar sinerxias de colaboración entre os colectivos para mudar a realidade pouco a pouco, desde o pequeno e desde abaixo hacia arriba. E nada, era só eso que vos quería comentar. Bueno, vamos a rematar porque están esperando na cociña. Detrás de Eloi hai uns presentes para todos os ponentes, que ademais ser do Caurel. Entonces, creo que, bueno, é do irmão de Maribí, non sei onde está Maribí, ali, donde tengo que dar gracias a ela, y bueno, para que le veis un recordo, él xa terá, pero... Si me daba gusto, como eso. Era para que se viera, gracias. Vale. Un exemplo. É unha maneira tamén de autoestima dos paternos.